Moi boas, benvidos a esta nosa supercanle en probas aínda, porque aínda non me aclaro ben con este tema. Vou primeiro pinchar un pouquiño de música desta chachi que temos. Oxe, a cousa é que vou vos contar, vou encender unha luceciña aquí, vale? Oxe desgranarei o que deu de si o tema do formulario que puxen hai un mes en Google Forms. Analizar un pouquiño o que contestastes os que fostes ali contestar e o que deu de sí, ¿no? o que pretendo, o que estou facendo e o que pretendo facer. Entón, aí soímos. Imos agardar un peliño que se conecte a alguén, que diga a alguén hola, que alguén faga un raid, non sei. Algo. Moi boas, sede benvidos, non vexo o chat, vou no editar en directo, isto é a maxia do directo. Vamos a ver, cuadro de alertas, cadro de chat, aquí estamos. Porque se ve moi pequeniño. Hola, hola Borxa, hola Orgullo Galego. Sede benvidos a este día no que vou a explicar como é que levo a cabo a búsqueda e a investigación da nosa lista das 50 do YouTube. Hola, Fede. Joder, non vexo unha merda. Espera un momento. Aí, agora moito mellor. Fedellus, hola. Hola, hola, hola. Está alta. Vale, pois baixámola un pouquiño. Mellor agora, entón. O mellor o que está baixo é o micrófono que eu teño aquí. Pero facémoslle así. Facémoslle un apañito. Como vedes agora? Bueno, quedei que vos ia contar o tema de como fago a miña lista das 50 do YouTube. Primeiro de nada, observade o non sei como carallo se chaman estas cousas, o overlay ou como se chama o que nos rodea, vale? Iso curreino hai dúas semanas, fíxeno aí coa tablet. Agardo vos mole. Hola, señor tuiteiro, como vai a cousa? Mira que tes a espada, podes botar a quen queiras. Vou contar un pouco como fago o tema das 50 do YouTube, mas non volo podo contar con pantallazo xa quixera, pero é que non, Anxo non me chegou a clase que me deche. Non me chegou. Estuve con Anxo facéndolle perder o tempo
Anxo de Orgullo Galego e hostias, apuntei, pero non sacamos bo partido, mente bella, sabes? Entón quedamos outro día sen fallo, a ver a que queda. Xa lle dixen a Agos Reigosa que a ver si facía unha mesa redonda, para nerds do Twitch, e eu apuntábame. Estadesme escoitando ben, verdade? Polo tema do... Vou quitar isto. Sí, pois non estaría mal, eh? Tes os meus likes aí. Bueno, vou vos ir contando un pouco. Ao final, nese cuestionario que puxen hai un mes, vou poñer isto ben, nese cuestionario que puxen hai un mes, houbo ao final 106 respostas, cousa que me asombroume para ben, porque eu persoalmente contaba con 30 ou 40. Na liña que vexo máis ou menos na canle de participación, teño unha canle que a xente ve os vídeos, pero non participa moito, non teño un público moi participativo. Entón, 106 respostas para min foi un bo resultado, ¿no? Porque levamos con 104 dende aí case un mes, o sea, dende o mes de poñela xa tiña 104. Entón, tampouco anunciei moito máis, anunciei nun par de vídeos e pouco máis. E non sei se lembrades as preguntas, pero vou vos dicindo as preguntas e máis ou menos o que eu saquei en claro, ¿no? A primeira pregunta era: parece che ben que o número de canles na listaxe sexa 50? E o 67% da xente que contestou, é dicir, unhas 67 persoas máis ou menos, respostaron que sí, que lles parecía suficiente. Logo había un 21%, casi un 22% que dicía que a faría de menos, e eu entendo, porque sei o chollo que me dá, estaría moi ben facela de menos, pero como no primeiro momento decidín meter ao máximo número de canles posibles sen ser isto cadena 100, vale, sin meter 100, porque sí que é certo que se houvese 100, ou mellor, habería meses que non chegaríamos ás 100 tal coa reglas que estamos agora, que agora se explica lei. Bueno, non me vou adiantar. E un 11,3% dicía que non, que a faría de máis. Estes non saben aínda, os que dixeron que a farían de máis non saben non saben como traballa o tema das canles de YouTube en galego. Aínda non teñen claro. Ben, se contestaches que as farías de menos ou de máis de cantas canles, e xa vos poido adiantar que a maioría dixeron que de 30 ou de 20-25. A maioría. Despois moita xente, cada un propuxo aí o que quixo, ¿no? Despois, con que frecuencia deberían subir vídeos ás canles para consideralas activas e que aparezan na listaxe? E o tema é que... Mira que cookie queda o chat. Estou vendo o chat aí, queda super cookie aí na folla. O que pasa é que o mellor non se ve moi ben, ¿no? Así blanquiño. Bueno, teño que modificar iso. O caso, con que frecuencia? Pois o 35% dixo que como mínimo un vídeo no último mes. E aínda que non é maioritaria, non é maioría, non fai moito contraste, pero xa para outra o estilo está chuli. Xa, a ver, a folliña puxena eu, pero claro, o tema é que vou non mover así, para que quede todo dentro, pero teñolle que dar contraste, ou mellor, o que teño que editar é o estilo do chat. Sabes, si poñerlle este, o mellor old school. No, todos son en blanco. Vamos a ver, boxet. Sí, ¿no? Así fai máis contraste. Mira, para outra vez, no.
Xa o fixemos agora, non ves? Isto... Home, ata aquí ya atendín a Anxo. Moito máis non ya atendín, pero ata aquí atendínlle. O caso é, contábavos, vamos a poñer nesa liña. Bien, vale, aí atendín xa Anxo. Descojonaste. O tema é que un tercio, prácticamente un tercio da xenda que respondeu, dixo que polo menos un vídeo no mes. E é a que apliquei. Por qué? Porque me parece demasiado exixente pedirlle a xente que traballa, que ao final non vivimos disto, vale, nin twitcheiros, nin youtubeiros vivimos disto. Entón, pedirlle a xente que traballa que publique un vídeo á semana, cando o mellor non poden, polo xeito de facer o vídeo. Aí temos, por exemplo, sen ir máis lonxe, o exemplo de Darío, non, que tarda moitas horas en facer un vídeo, en pensalo, en maquinalo, en diseñalo, e hai meses que non chega, que non pode facer o vídeo, porque todos temos un pouquiño de ocio, aínda que o ocio de enfermos como a min sexa poñerse diante dunha folla de Excel, non quere dicir que todo o mundo o faga así. Entón hai xente, pois, que quere xogar un videoxogo, hai xente que quere ir tomar unhas cañas cando se poida. Entón, pois, pareceume xusto exixir mínimo un vídeo ao mes. E que pasa con ese vídeo? Pode ser calquera vídeo porque sexa en galego? Non. E aí entra a primeira historia. Ben, non contabilizo nin vídeos musicais, é dicir, as tanxugueiras que non tiñan publicada aínda a entrevista con Carlos Núñez a finais de xaneiro, vale, pasaron todo xaneiro só con vídeos musicais, pois, sentindo moito, caeron de lista. Para a seguinte, sabede que xa van estar, porque fixeron dúas entrevistas, unha a Carlos Núñez e outra, creo que foi, coido que foi onte, a bueno, o rapaz que baila no vídeo de Midas, non me acordo do nome, sinto moito se está vendo isto ou se o verá no futuro, pídolle desculpas por iso. O caso é que pareceume o máis xusto exixir ese vídeo que non fose musical e que fose en galego. Por exemplo, temos o caso de Anxo, de Anxo Sánchez, que publicou por exixencias do guión dous vídeos en castelán e non se contabilizaron, porque a cousa é que xa agora imos seguir, vou seguir explicando e quedadevos con eso, vale? Co dos dous vídeos en castelán. Ben, en a que tipo de canles deixarías fora, non deixarías entrar na listaxe? Prácticamente entre todos contestaste des todas. Houbo xente que contestou unhas e outras no. Tal, eu diría que das poucas que listei, non lembro agora mesmo todas as que listei, pero das poucas que listei, eu diría que aceptaría que entrasen as organizacións sen ánimo de lucro. Pero no momento en que haxa lucro, no momento en que haxa un ánimo de gañar cartos con esa canle, sentindo o moito, non podemos opacar, non podemos quitarlle, a ver se me explico ben. Refírome en canto a organizacións, non en canto a unha páxina que busca, pois, vende camisetas, etcétera, etcétera. Iso non. Refírome a organizacións con moita xente detrás, tipo organizacións como as organizacións da lingua e todo isto, que teñen moita xente detrás. Meter esas canles sería como non darlle oportunidade a unha canle pequena dun rapaz ou unha rapaza que está comezando a ter a visibilidade que podería ter nas 50 do YouTube da Lobeira Today, que, como sabedes, cada día somos máis e cada día ofrecemos e brindamos máis visibilidade, non tanta como quixéramos, mas é o que busco, o que se busca é iso, dar visibilidade, dar oportunidades, facer cos demais o que no seu momento ninguén ou case ninguén fixo con a Lobeira Today, vale? Entón, bríndolle os meus 895 cando empecéi este directo, non sei cantos serán, lembro vos que vos podedes suscribirse, non estades, en YouTube a Lobeira Today,
Brindolle esos 895 a día de hoxe a xente que supere esa cifra de corte ou mesmo coas listas temáticas a todas as canles que eu coñeza. Por iso é tan importante que se sabedes de canles, mas fagades chegar. Prefiro que me chegue 10 veces unha proposta dunha canle que xa coñezo que non me chegue ninguna. Oxe, por exemplo, cando descubrín a Vagón 91, no, Vagón 91, que é unha canle de entrevistas, flipei, tío, dixen eu, hostia, pero aquí a peña que me seguía a min ou que siga a miña lista sabía desa canle e non me fixo chegar. E pareceume, sentime mal porque obviamente un espera que joder, cando di nun vídeo facedeme chegar, se sabedes de canles, facedeme chegar a esta ligazón tal, eu non fago o mico gratuitamente, eu fago pedindovos cousas moi moi sinxeliñas, que é tan fácil como compartir ligazón e mandarlo a Fran da Lobeira por calquera das redes. Estou en todas as redes, acéndoas todas, así me vai. O tema é que aquí había xente de todo, ¿no? Pues había xente que dicía que deixaría que todas entrasen, canles musicais, canles de federacións deportivas, etcétera, etcétera. Logo había quen propuña o facer un vídeo verdadeiramente top, vale, coas canles top de en xeral, vale, incluídas música, pero é que se incluímos as canles de música, a nota de corte, penso que os suscriptores de corte non iban baixar 2000. Entón velaríamos a moitos pois mirade, velaríamos a xente como Prado Rúa, como Neumático, como Anxo Sánchez, como Orgullo, bueno, Orgullo Galego no, que xa subeu, pero como Aloveira Today, como mogollón de canles que coñecestes nesta última lista. Se non a vistes cando acabemos este directo, podedes pasar a vela pola canle de YouTube, toma spam, outro spam bon aí. O caso é que velaríamos a todas esas canles pequeniñas que están buscando visibilidade e que están buscando darse a coñecer, vale? E que ao mellor teñen moito que aportar e non como algunhas canles grandes, pois que como o exemplo venme a cabeza, Paramount Pictures, que leva dende mediados da corentena, vale, dende abril máis ou menos, abril maio, sen publicar un vídeo. Entón, si eu dou cabida a todas esas canles, independentemente do que publiquen ou non, estou vetando por debaixo, estou cortando por debaixo. Eu vexo así. Entón, de aí veo a decisión do mes, vale, de decidir as canles que... Grazas, Orgullo Galego. Pois, de aí veo o rollo de decidir un vídeo o mes mínimo e de decidir non meter a ningunha canle das que vos propuxen aí. Ben, con cantas destas opcións consideredes que un vídeo está en galego? Ben, pois eu, basicamente, para que un vídeo este en galego, considero que ten que ter o título en galego e o audio estar en galego. A min chégame. Si despois está subtitulado en castelán, mira, tío, pois tamén, sabes, mataría a microserie, pois é unha webserie que está feita en galego, vale? Está escrita, guionizada e gravada en galego e subtitulan a español. Pois a min pareceme ben, porque é unha maneira de facelo chegar a máis xente, vale? Non beta, a min non me sangran os ollos por ver os subtítulos en castelán. A min gústame porque está en galego, véxoa, e ademais, pois mira, pa Pedro, pa Javi, pa coido que se chama Ángela, pois venlles moi guai que este en castelán, porque así, pois sois, pode haber alguén fora do que é o entorno de Galicia. No? Entón, pois eu non o vexo mal. Despois, dicía aquí, no? Había peña moi radical, no? Que dicía todas as opcións, no? O sea, que en plan que os subtítulos opcionais estén en galego, que os subtítulos fixos estén en galego, a descripción do vídeo, o título do vídeo, o audio do vídeo. E houve xente que premeu en outras opcións, no? E foi o que me deu a idea, porque dicía aquí un: se non fala ninguén, o texto do vídeo está en galego. Pois sí, o sea, si é un vídeo de ASMR, por exemplo, que hai varias canles de ASMR en galego,
non unha nin dúas, hai 4 canles de ASMR en galego, pois se é un vídeo ASMR, por exemplo, que non falan, que solo é un paisaxe sonoro, pois mira ti, pois pa que llevamos a cohibir, porque ai, é que non falan galego, non, joder, o sea, si non fala no vídeo, pero a descripción e o título ten en galego, pois sois, a min que ao final son o que decide, váleme. Despois, de que xeito valorarías as canles? E aquí houbo flipaduras de todo tipo. Contovos. Porque a maioría, o 45% dixestes polo número de suscripcións como se fai na actualidade. Pero despois houbo flipaduras do estilo de polo número de reproduccións nos seus vídeos, cousa que vos explico. Vale, vouvos explicar por que os considero flipaduras. Polo número de gustames nos seus vídeos, polo número de vídeos publicados. Ben, si valoráramos unha canle polo número de vídeos publicados, o número 1 sería Artai. Canal Artai ten máis de 400 vídeos publicados. Non digo que non mereza, ollo, pero non sería unha valoración xusta, porque volvemos ao exemplo de Darío, que todos sabemos o que lle custa facer os vídeos. Darío nunca xamais podería chegar a encabezar a lista. Tibera as suscripcións que tibera, viralizase o que viralizase o seu contido, non podría chegar nunca a ser cabeza de lista. Entón, non é xusto, porque eu, por exemplo, son moi bon editando cousas en cadea e fago, imagínate, pois, joder, 113 vídeos nun ano. Pois, coño, eso poríame moi arriba, e non é xusto. Entón, a outra, polo número de gustames nos seus vídeos. Ben, esa e a de polo número de reproduccións nos seus vídeos, aparte de ser unha autoflaxelación que me tería que poñer eu vídeo a vídeo, contabilizando cada vídeo a vídeo, contabilizando cada gustame e cada número de reproduccións de cada vídeo que publicase no mes, con sorte habería canles como algunha que publican un vídeo, pero se fose, por exemplo, Orgullo Galego, que publica 2 por semana, nun mes de 4 semanas teríamos 8 vídeos cos seus gustames e coas súas reproduccións. E iso non sería real tampouco, porque non son os mesmos os gustames dun vídeo publicado o 30, cando eu estou tomando os datos o 31, que os gustames dun vídeo publicado o 2, cando eu estou tomando os datos o 31. Entón, aí é onde decidín polo de agora, e non vos garantizo que vai a seguir sendo así, pero polo de agora, grazas dos do rei, grazas. Intento ser o máis fluido que poido, pero a veces atránco-me. Polo de agora vai seguir sendo por suscripcións, só por suscripcións, non tomo nota de nada máis. Por qué? Porque se non o sabíades, teño unha folla de cálculo con máis de 300 canles e cada final de mes visito unha a unha anotando os suscriptores. Hostia, deixademe que poña un momento, eh. Tiven un fallo de cálculo porque non tiña, estou transmitindo a través do móvil, vale? E se me estaba quedando sen batería. Saleume aquí: "Queres desconectarte do móvil?" E dixen: non me fagas iso". Bueno, dicíavos que perdín o fío. Vale, co criterio de agora, a ver, se arre mensaje por síntoma de identidade, así. Vámoslo permitir. Non sei quen é, pero vale, o criterio de agora axuda a visibilizar novos proxectos que do outro xeito quedarían invisibilizadas. Sí, é que iso. Entón, que guai. Mólame, estás facendo a cea e escoitándome, mola. O tema é que iso, polo de agora vai quedar en son suscripcións, porque estamos amañando aí con Kir,
Uy, nunca me acuerdo. Bueno, con Kirfet o unha cousa así, é que é moi raro o nome. Con Kirfet e Recuncho Gamer estamos aí a ver se lle damos unha volta e automatizamos a toma de suscriptores. Entón, se se automatiza a toma de suscriptores, o mellor da mesma vez que se toman os suscriptores, pódense tomar horas de reproducción e con unha simple resta, pois facer unha ordeación tamén por horas de suscripción, horas de visibilización de cada canle, porque sí que é certo que aí nas canles medianas, como é a miña, por exemplo, eu teño máis suscriptores actualmente, 10 máis que Prado Rúa, sen embargo, en horas de visibilización, Prado Rúa sácame como cousa de o doble camín, vale? Porque ela ten máis visualizacións que a miña canle. Entón, iso. Por aí, ata aí chegamos, non? Entonces, había outro criterio e tal, entonces, pois, había aquí en outro criterio que puxen mesmo, valen mesmo fórmulas matemáticas, houbo que me puxo fórmulas matemáticas. En plan, número de gústames partido de número de vídeos publicados por 100, partido todo de suscripcións e multiplicado todo por 100. Non, non o vexo. Teño que falar cun primo meu que é licenciado en matemáticas, de feito é catedrático de matemáticas, a muller é a vicerrectora ou a reitora da Facultade de Matemáticas de Santiago de Compostela. Entón vou falar con eles, darlles os datos que quero e que me digan como facer a fórmula máis xusta para todo isto. Pero bueno, xa veremos, xa veremos. O tema, no tocante á difusión da lista. E aquí vai outra explicación que vos teño que dar. A maioría, o 99 dos 104, puxestes que en vídeo na plataforma de YouTube. Despois houbo 20 que dixestes en Falangullo, en podcast, vale? Vía podcast. Outros que dixeron por escrito, nunha web, blog ou similar, 59 dixestes por escrito. 14 listos dixeron nun arquivo descargable. Facede o vos. E outras formas de difusión, vale? Aquí decíanme en outras formas de difusión, pois en vídeo de IGTV, ligando dende redes sociais un documento de texto, Twitter, Instagram, en Twitter, Instagram, etc., Twitch, aquí estou explicando, Telegram, etc. Bueno, o caso é que a difusión vouna seguir facendo en YouTube. Por qué? Porque é unha lista de YouTube. E non ten sentido publicar unha lista de canles de YouTube en Instagram, nin en Twitch. En Twitch podo falar porque ao final este vídeo vai acabar no YouTube. Que esa é outra cousa que vos teño que contar. Todos os directos de Alobeira Today en Twitch están nunha carpeta, están ocultos no timeline principal de vídeos, e están nunha carpeta que se chama Streaming Lobeiros ou unha cousa así. Algo así lle puxen, Streaming Lobeiro, algo así. Non perdade o tempo, eh? Están sendo probas todo, aínda non sei ben o que fago, pero bueno, se queredes pasear comigo, de paso que estades nun step na casa ou ides dar unha volta e queredes ver pois as dúas casas de papel, a de verdade e a da serie, por exemplo, iso fixémolo onte. Vale, pasamos unha horiña paseando por Madrid, falei cos que se conectaron e ali estuvemos. Entón, polo de agora vai seguir sendo en YouTube e tamén no meu antigo blog, que en canto deixe de procrastinar e fale co rapaz que me está facendo o grandísimo favor e aguantando o meu procrastinaxe e me está modificando a web, pois volcarei todo na web, vale? Irá un arquivo de texto coas ligazóns desa lista dese mes na web, nunha entrada tipo blog da web, e a lista no YouTube. E xa está. Nin IGTV, nin Twitter. En Twitter xa publico todo, porque ao final sempre colgo unha ligazón no Twitter para que a xente vai a YouTube a velo, pero que non ten sentido publicar unha lista de youtubeiros en, eu que sei, en Vimeo. No, non é, non me parece. Entón, despois, respecto dos vídeos, con que asiduidade quererías que se actualizase a listaxe? E aquí xa vos vou dicir que os que puxestes cada semana e cada quincena
non sabedes ben o choio que dá facer estes vídeos. Non vos facedes ningunha triste idea. Fai noticias, sí, Anxo, sí. Oi, perdonade que o mellor non estou lendo todo o timeline este, pero non estou práctico eu. Orgullo galego, non sabes das opinións feitas por Orgullo Galego. Bien, eso está ben. O tema é que os que dixestes cada semana, cada quincena, non podes dades conta de que a min está me levando, dende que tomo os datos, que procrastine un pouco, vale, porque teño vida coa miña muller tamén, entón algo teño que facer caso cando vou á casa, sabedes? Entón, entre que tomo os datos e acabo de editar o vídeo, e xa vos adianto que, se non o notastes, o final deste vídeo de xaneiro é o mismo que o final anterior do vídeo de decembro, vale, cortei 4 partes que me sobraban e deixei o mismo final e quitei a cabeceira, somente expuxen a nota de corte, o sea, os suscriptores de corte e a data de cerre, a data de cerre de toma de datos. Foi o que fixen, porque a veces vexo-me apurado entre ver unha película con muller, secar as cadelas, que debo as de secar como 10 veces no día, porque como non está chovendo apenas en Galicia e como na Lobeira non estamos rodeados de campeiro e como non se arremolan elas polo campeiro, pois hai nas que secar completas case cada vez que entran na casa para que non cheire. Pero bueno, non vos aburro máis coa miña vida, dicirvos iso, que os que dixestes cada semana, cada quincena, impensable. Entón, quedábame os que propuxeron cada mes, que foron o 43%, os que propuxeron cada trimestre, que foi o 28%, e cada semestre, que foi, non me sale nin sequera aquí. Pero bueno, foi un triangulico pequeno. O caso é que os que dixeron cada mes, xa hai de ter cada mes. Os que dixeron cada trimestre, pois cada 3 meses, que veñan a ver a do mes. Vale, como estamos analizando... Non te xustifiques por ter unha vida que neste mundo hai moitos que non a teñen. Sí, é certo, tío, é certo. Pero a veces... A ver, é que a veces fastidia, tío. Porque sí que é certo que eu me poño uns límites moi altos, vale? Eu poñome uns obxectivos altísimos. De feito, de aquí, tuiteiro, podevos dicir no chat, vale, que a él paselle un borrador do calendario que tiña previsto para este ano e non levo cumplido nin un tercio dese borrador no que vai de ano, Pero é que non podo. Eu, ao principio, fago un proxecto e despois, pois, van caendo cousas. E tuiteiro que é autónomo, aí está. Bueno, o caso, que iso? Os que dixeron cada trimestre, pois poden pasar, se viron a de xaneiro, febreiro, marzo, poden pasar o 7 de abril, que terán a trimestral de abril, pero que hablará, que falará só de abril. Vale. Entón, se queren saber o que pasou en febreiro e en marzo, a collós van ter que ver a de febreiro e a de marzo. Pero isto é atemporal, Porque o caso é que aquí van ir caendo canles, vale? Porque vai haber canles, eu xa o sei, porque isto xa o levo facendo dende maio do ano pasado, e hai canles que, chegado un momento, en febreiro, marzo, van parar de sacar vídeos. Porque ese nivel aguantan o poucos. Entón, hai canles que caerán. E grazas a esas canles que caían por arriba, subirán canles de abaixo. E esas canles de abaixo daránse a coñecer e medrarán. E esas canles que medren pasaránlle a canles que deixen de publicar por debaixo. E así, dixera un amigo meu, e así sucesoriamente. Entón, pregunteivos tamén os 106 que contestastes se vos gustaba o nome das 50 do YouTube. E un 93% contestou que sí, mais... É certo que cometín un erro nesta pregunta porque a deixei clicada como que sí ou sí había que contestar, entón houve moita peña ao principio que puxo un punto, aínda non teño outra idea, premín sí, as 50 do YouTube, está ben, a cincuentena,
as 50 canles do Galetube. E xa vos digo que o de Galetube, Galitube e todo isto, grazas a unha proposta que me fixo Gabri Fuentes no seu día, decidín eliminar todo Gali e Tube da conta. Vale, entonces son as 50 do YouTube. Xa está. Está en galego, por qué? Porque pon as e non pon las. E pon do e non pon del. Entonces nin de. Entón, eu penso que vai ser ese. Había aquí xente que me propoñía facer as 100, pero non, vai ser que non. Despois algunha outra cousiña, pois un logo que sexa representativo, dicíame aquí, un logo que sexa representativo das 50 do YouTube, penso que xa o temos, penso que xa o que temos é bastante representativo, vale? Ese grafitazo aí coa bandeira de Galicia, que irei no mellorando conforme vaya manexando máis ben a tablet, vale? Ahora xa sei facer efecto neón, que xa estades vendo aquí, que fixen aquí un neón cos seus cableciños. Si mirades ben, hai cableciños entre as letras. Un neón chulo, ben tirado. E non mellorar, para que vaya cambiando de cor o mellor, ou vaya facendo como giteos aí, como si parpadeara e tal. Entón, pouco a pouco, que aquí é un solo para todo. E como dixo Borxa, pois temos vida. Entón, non hai que justificalo tampouco moito. E logo, puxen, non esquezas primeiro o botón de enviar e grazas polas túas propostas. Se queres que poña o teu nome ou o da túa canle nos agradecementos dos vindeiros vídeos da listaxe, cousa que se me esqueceu nesta listaxe porque iba moi apurado, a partir de febreiro deixamo aquí. Entón vou nos dicir aquí, aínda que despois os poña para a seguinte lista, os poña na lista, vale? Porque agora vos vou explicar outra cousa da peculiaridade da Lobeira, vale? E foron as canles que participaron, pois foron Toshio, Xogón.eu, este non pon nada, Laranxeta, Odilo, Carmela Cela, Toniño Míguez, Ayude, ben, aquí houbo un, non sei quen sería, que puxo para cortar ligazóns, tes unha páxina galega que é i.gal, fixeno no momento e modifiquei o formulario. Tradigaita, Marta Patona, da Canle Malo Será, coñecéstela nesta última lista, Caio Sabadín, Wendy Wernet e Iván Iglesias de Parola, ou 50% de Parola. Entón, dito isto, vou vos a contar un conto, porque resulta que na Lobeira, como xa sabedes, temos unha conexión de merda. Vamos a hablar moi clariño agora, que xa estamos en horario de adultos. Entón, na Lobeira temos unha conexión de merda. Entón, por iso me fixo tanta gracia a xente que propoñía súbeo a Instagram TV, súbeo a non sei donde, súbeo aos vídeos de non sei donde, súbeo a non sei donde máis. Dicirvos que cando fago un vídeo, máis ou menos un vídeo da lista, ven saindo e saco con moi mala calidade, porque saco con calidade normaliña, vale? Sí que é certo que o saco en 1080, pero en calidade normaliña. Pesa uns 600 megas. Para subir eses 600 megas tarda máis ou menos, normalmente xa non probo durante o día, porque ao mellor está a muller vendo unha serie, ou ao mellor estamos vendo unha película os dous en Netflix ou algo, entón xa non probo polo día. Poño a cargar o vídeo pola noite, e ás veces, pola mañá cando me ergo, está cargado. Ás veces, se non deu fallo, se non apareceu un eucalipto no medio da microonda e atapou, en fin, é moi triste. Teño un vídeo preparado para explicarvos isto gráficamente, para que vexades donde vou cando teño presa por subir algo, que é a zona onde teño 4G. Os que seguistes as conversas da Lobeira na primeira tempada, dicirvos que era dende onde facía as conversas da Lobeira, onde eu estaba sentado, ou a esquina do campo por donde eu paseaba, vale, era... A ver, espera. Sí, todo o que leve Gali en internet remata en secta. Estou moi de acordo. Sí. Plenamente de acordo. Borxa.
É que non sabes tanto, tío. Por eso me gusta moito Twitch en galego, porque non se chama GaliTwitch. Porque se se chamara GaliTwitch, Dios mío, tiñamos que ir co xerais debaixo do brazo. O caso é... o caso é que iso, que dende esa esquiniña, vale, dende onde transmitía unhas conversas da Lobeira, é a única zona onde teño dúas rayas de 4, de 4G, vale? E dende aí, ás veces, cando vai ben a conexión, non en días de vento vai moito peor, porque o estar a Lobeira rodeada de ese árbol, pois xa quedaranlle pouco tempo para ser autóctono xa. Esa plantación de merda da que enche en Galiza, vale? Ese eucalipto asqueroso, pois como estamos rodeados del, porque como ben dixo a vella do lado da casa, dixo, é sentarte, mirar pa eles e velos crecer, velos medrar, dixo. É sentarte e velos medrar. Esos son cartos fáciles, dixo, moi bien. Pois o tema é que a conexión vai como vai cando fai vento, cando vai vento. E como cando vai vento é case todos os días, vale, porque vai vento prácticamente todos os días, pois a conexión é que... Entón, por iso, a Lobeira Today sube vídeos somente a unha plataforma. Antes subía a dúas, pero é que é prácticamente imposible subir. Non sei se vos dades conta do que require Instagram para subir un vídeo, pero a min é que me pode a vida. Subir un vídeo a Instagram, xa ver un directo coa conexión da Lobeira dentro da casa coa wifi, vai a saltos. Calquera directo que intente ver de Instagram vai a saltos. E os de Twitch, dependendo do día, ás veces van ben, pero a maioría das veces tardan en cargar ata o punto de que a veces teño que poñer solo audio para velos, ou, se fai bon, sair afora coas cadelas e de paso que paseo pola zona de 4G, pois vexo o vídeo que teño feito, Pero vamos, perdome moitas cousas por culpa diso. E nada máis, dito isto, penso que xa vos expliquei como... Ah, bueno, iso, que pois todos estes datos que recopilo de Canles, vale, teño xa, deixádeme mirar por aquí, porque teño por aquí, coido que a teño aberta. Vou vos decir o número de Canles que teño agora mesmo na lista, vale, a ver si me deixa vela. Documentos. Vos estades me vendo e a vos non. A ver, un momento. Aquí está. Análisis e seguimento de canles de YouTube galegos. A abrir. Menos mal que ainda non sei compartir pantalla, senón xa vos la ensinaba toda. Bueno, menos mal, no. Digo menos mal como se a fora desarrobar. O caso é, vamos a ver, canles subs, teño yo os filtros desactivados, sí, estou un pouco asente, un momento, xa estou con vos, vale, que quero que saian todas, vale, e vale, están todos desactivados. Entón, agora imos a maximizar isto. E imos a contar. Imos a contar e teño 382 canles. Imos volver ao directo. 382 canles. Que moi boas, a corte do director. Si, señor, teño un proxecto en común aí coa corte do director, pero vai pa longo prazo, me parece a min, medio longo. O tema é que teño 382 canles que cada finais de mes visitaba ata agora un a un para tomar os datos de suscriptores e comprobar se tiñan vídeo ou non. Vale? É dicir, xa teño directamente a ligazón da zona de vídeos para ver se teñen vídeos ou non. Sabedes como vai o contador de tempo de YouTube, que a veces pon hai un mes, pero hai mes e medio. Entón, en moitos casos, cando non pon dúas semanas ou tres semanas, e o mellor, pois, a canle en cuestión...
¿Quién es el lobeirista? Corto directo, xe lobeirista. Moitas grazas por seguirme. Moi ben. Visteis o GIF? O GIF cambié no outro día. Vou no facer un pouquiño máis grande. Esperad un momento. A ver. Porque mola moito. Cuadra de alertas. Vamos a hacerlo máis grande porque mola, joder. Entón agora de suscribir de vos un e darlle a suscribir, o sea, de seguir e darlle a seguir de novo. Pabelo. É curioso, non sei se o vistes, pero a mí fai moita gracia. Porque a cara son eu. Ah, non volve saltar, vaya por Dios. Pois chamada alguén para que se veña a apuntar, para que se veña a facer lobeirista. Bueno, o caso que me vou polas ramas como un pelexo. Puxeches GIFs aí guapos. No, puxen ese solo, non te flipes. O sea, o resto de GIFs son o zombie correndo. Pero ese fixome gracia cambialo porque fixen varios, pero ese puxeno xa. Porque o resto non os poido poñer ata que non cumpla as condicións. E ainda non as cumplo desta volta. Non sei que estaba dicindo xa. Foisemos santo o ceo. Alguén que se acorde? Dios puta belleza. Pero podes repetilo desde o Streamlabs. Aí podo testar os widgets, é verdad. Entonces, seguir. Aí o tedes. Arrasa moito. Sí. Mola moito. A min fixome moita gracia. Ese é feito cun filtro de Instagram. Pois non sei que vos estaba dicindo, jová. Me cago en tal puta cabeza. Bueno, sí, eso. Que visito unha a unha as 382 canles, tomo datos, xa hai moitas que xa sei que non van ter, por exemplo, la con gracia, sei de boa má que non vai volver publicar, non vai voltar a publicar vídeos, por exemplo, varias canles máis que sei que están abandonadas, vale? Por exemplo, Corazón de Churrasco tamén, porque falei con Lau e díxome que no, que estaba abandonado, etcétera, etcétera. Pero sigo estendo aí, porque sí que é certo que de vez en cando aparece unha canle que levaba o mellor, imagínate, boas Tirso, boa, pois perdíchete unha explicación boa de, vale, ter que ver despois en diferido, unha explicación boa de como fago o tema da lista e tal. Bueno, decía que hai moitas canles que ao mellor levan 3 ou 4 anos paradas e de repente suben un vídeo que non ten nada que ver co que facían, pero súbeno. E se suben un vídeo, aquí Fran da Lobeira, que é un tipo honrado, ten que ir, mirar, e se ese vídeo está en galego, poñelo. Entón, esas comunidades que teñen tan cali, non. Ah, claro, Borxa e Fran solos. O resto dicíades, no, eu non, eu non penso así. Xa vos vin a todos no chat dicindo que non pensabades así. Sí, no, perdón, non pensabades así. Que hai que Galilobeira. Pois o tema é que é moito chollo, tío. Que levoume, pois esta última vez empecé o 31 pola noite. Teño a inmensísima sorte de que a muller gustanlle as series estas de China, Corea e todo por aí. Non lle importa velas en chino, coreano, subtituladas en inglés. Eu non entendo, non vería xa máis iso, pero a ela molanlle, entón, Galiorgullo. Galiorgullo. Aparte sona malo de Galiorgullo, eh. Bueno, pois como lle mola moito ver iso e mólalle moito ler, e faime o favor moitas veces, un favorazos de ler mentras eu, pois o mellor consulto as canles, ou despois de consultar as canles, que era a donde quería chegar, o rollo que primeiro fago a consulta, que desta volta levoume domingo e luns, porque cadrou así, domingo era 31 e o luns era día 1. Entón, iso foi o primeiro que fixen, a consulta de todas as canles, unha a unha, mirando de que se si tiñan vídeo de cando era, etcétera, etcétera.
Entón, anoto o dato de suscripcións. Acto seguido, ordeo a lista, doulle, asignolle un número de posición para xa ordear por posición, porque sí que hai veces que hai empates. Entón, como dirimo ese empate? Imaginadevos que hai dúas canles con 161 suscripcións. 161 suscripcións. Entón, o que fago é mirar o tanto por cento de crecemento. E poño primeira a que ten o tanto de por cento de crecemento maior. A que creceu máis ese mes que a outra. Porque fago ese cálculo. Fago o cálculo de tanto por cento de crecemento porque sei a diferencia de suscripcións entre o mes anterior e o mes seguinte. Entón é o que dirime eses empates, porque rara vez dase o caso de empate a suscripcións. E en orgullo galego é orgullo lanroveriano, orgullo tonecho. Ai, Dios. Bueno, hai un Twitch en galego por día. Pois déixate de coñas, eh. Bueno, o caso que ¿dónde iba? Vale, que fago esa conta, entón é co que dirimo o tema. E logo outorgo tres medallas, vale? Ouro, prata, bronce, ouro, prata, bronce, ao maior crecemento en tanto por cen e o maior crecemento en suscripcións. O maior crecemento en suscripcións deste mes foi vídeos vos. O que pasa que non o reflexei, non reflectín no vídeo porque non me convencía a medalla que fixen, vale? Nin sequera puxen un texto porque xa me parece que hai suficiente texto no vídeo. Irei no implementando iso cando teña ben decidido que poño, ¿no? Si poño o mellor pois un, eu que sei, non sei, un lobo de ouro, lobo de plata, lobo de bronce, non sei, a ver o que fago. O caso é que eu vou aos poucos, subo un suscriptor por mes. Di aquí a corte do director. Bueno, home, pero eu subo dous, Cando subo, que ao mellor tiro unha semana que non subo nada. Entón, iso, o caso é ir medrando e ir poñendo contido na rede, que conforme haxa contido, a xente cando non haxa contido noutro, xa acaba no teu. Entón, eu aí teño garantizado, se sigo poñendo contido, teño garantizada aí a afluencia de personal. É que coa conexión que teño entre a Castela non me tira o Twitch para facer directo. Xa, pois a min na Lobeira tampouco, solo na zona de 4G. Bueno, o caso que cando ordeno as canles e todo o rollo, collo as 50 primeiras e despois desta volta, como o corte foi moi pretiño de 100, foi 123 e non había, penso que non había ningunha canle por encima de 100 por debaixo da número 50. Entón o que fixen foi coller as canles entre 50 e 100 suscripcións e ordeinas por tanto por 100 de crecemento. E aí estaba Xia, por exemplo, que é a canle que máis medrou neste mes, que medrou un 460%, vale? Empezou o mes, Ademais, empezou o mes con 12, porque na lista anterior comentáronme: falta Xia, tens que engadir a Xia. E Xia tiña 12 suscripcións e rematou o mes con, coido que 79, unha cosa así. Entón, ordeoas, a primeira que sae no vídeo é a que menos medrou, de esas 5 que máis medraron, e a última que sae, a que sae máis preto do número 1, perdón, a que sae máis preto do número 1 é a que máis medrou, a que máis tanto por cento creceu con respecto aos suscriptores que tiña, máis medrou. Entón, unha vez que fago esa ordenación e fago unha tabla aparte a que chamo xaneiro, neste caso xaneiro 21, con esas 55 canles, toca buscar que canles saen da anterior. Entón teño que copiar todas as canles que tiña na de decembro de 20, decembro do 2020, pego ao lado e vou tachando, vou marcando as que saen. Unha vez que teño as que saen, vou ás canles de esas que saen
e descargo a súa, si non a teño xa descargada, porque por exemplo a de Naranxeta tiña, a de varias canles xa as tiña porque entraron e saíron algunha vez, pero vou canle por canle descargando a imaxe de perfil, que é coa que fago os topitos de saen de lista, porque me parece unha mención digna, necesaria ás canles que por H's ou por B's, polo que fora, non puideron poñer un vídeo en rede, pois polo menos mencionalas e decir: señores, estamos dando aquí as 55 que puxeron vídeos este mes, máis seguidas, pero que señades conscientes que había estas 21 poñendo vídeos o mes pasado. Entón, penso que non está mal, que non é mala esa idea. Excel seguro que che fai iso con algunha fórmula desas. Non mo fai. Estame mirando. Jo, de verdade, vou mirar o nome porque que me dá moita rabia. E teño aquí a má, ademais. A ver se non se corta isto. Kirfed, joder. Kirfed está me axudando coa API de YouTube. Non sei se todos sabedes o que é unha API, pero é máis ou menos unha aplicación que permite unha ferramenta de Google que permite crear unha pequena aplicación en base a unha folla de Excel ou unha base de datos e toma datos de YouTube e plásmachos nunha folla Excel. Entón, está traballando con eso, mas cos bots de Discord. Bueno, unha movida que eu non controlo para nada e que llevo a agradecer cun bo churrasco na lobeira, se Dios quere. O tema, unha vez que teño esas imaxes e que teño os vídeos descargados, que tamén me leva un cacho, porque os vídeos descargos, non sei se sabedes como se descargan vídeos de YouTube. Si non o sabedes, no, é que non sei facer. A ver como podo. A ver, Anxo, podo facer unha enquisa sen ter o widget de enquisas? Si é que anda Anxo por aí ainda. Pois si, sí que está. Bueno, cando me responda Anxo xa miramos, a ver. O caso é que vamos, que Anxo está mamado collindo. Debe estar, claro, estamos con esta música. A verdad que é unha rayada esta música xa, Vou a cambiar. Vou poñer outro tema. O tema da entrada que me molaba moito, así moi do este. Pero vamos a ver, para quen vai o de pesado? Eu só preguntei se se pode facer unha enquisa sen ter widget ningún. Bueno, da igual, non mo vas explicar agora, que é imposible que mo expliques agora, penso eu. O tema é que está Tirso metendo caña aí, Podes facer unha enquisa aquí co bot. Claro, pero non teño Streamlabs bot. Ainda non descarguei. É que non teño tempo, físicamente. Bueno, o caso que está traballando coa API para que colla todos esos datos. Bueno, unha vez que teño todo, que descargo os vídeos descargas, eso, iba a preguntarvos se sabíades como se descarga un vídeo de YouTube. Fácil, sen ningunha app nin nada, vale? Só tedes que ir entre www. E o YouTube, aí no medio, antes do Y, poñer SS. Enter e permítevos descargar o vídeo en baixa calidade, non en alta calidade. Para alta calidade hai que Martín. Gústache dos do rei. Está guapa, estuve na descargando hoxe. Porque si é outra das matadas que fago eu. Pois o tema é
que unha vez que teño os vídeos todos descargados, o primeiro que fago é crear o video wall. Que desta volta, que foi o que me empantanou moito, tiven un problema co video wall porque non era quen de enfocar a cámara para que quedara na perspectiva boa. De feito, se vos fixades no vídeo, se volvedes ao vídeo da lista e mirades ao final o video wall, quedoume como unha perspectiva rara, como máis grande no fondo que diante, e foi todo porque non fun quen de no programa que uso mover a cámara correctamente para que quedara unha perspectiva chula como de que hai moito fondo, vale? Non fun quen. E aí me embarrei e perdín pois un día enteiro intentando darlle forma ao video wall, e ao final fixen o que puiden e aí quedou. Unha vez que teño o video wall feito, sustitúo o video wall vello polo novo. Primeiro fago unha copia da lista anterior e pégoa nun proxecto novo. Pego o video wall e despois comezo de inicio a fin do vídeo cambiando todos os datos, o corte de suscripcións, as datas, as miniaturas, poñéndolle os sonidos de cañonazo a cada miniatura, que para a vosa información é un canón de 20 milímetros, vale? Un canón naval. Molaríame que fora un canón máis gordo, pero se poño un canón máis gordo pisa moito o seguinte cañón, entonces sonaría casi unha metralleta, sonaría un pum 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 pum, non molaría tanto. Entón, unha vez que vou facendo todo iso, cando chego aos vídeos, que e agora sí, comezamos, aí vou sustituindo vídeo por vídeo, dende o punto que eu quero, máis ou menos que acabe, vale? Porque ao principio, cos números que me... Os números, as voces dos números, é a miña muller. Se alguén quere ter algún número na lista, o que sexa, menos o un, se alguén quere ter un número, só ten que mandarme un audio dicindo o número. En plan... 7 ou 19, vale? E eu sustitúo o audio da miña muller polo audio de quen mo mande. Hola, Pau Gonfer. Pois o tema é a min que xa me fai tremendo meter a contrasinal ao perder o portátil. Debo estar xordo que nunca oín o canon. Non entendín o de que nunca oín o canon. Matamos os do público. Ai, xa está. Ai, Dios. Estades como rejadeiras. Bueno, o caso, que unha vez que teño iso feito, vale, vou vídeo por vídeo, canle por canle, dende a 50 ata a 1, cambiando todos os títulos, títulos suscriptores e porcentaxe de medrada e todo o rollo. En as novas entradas ou nas posibles entradas poño pues, unha breve descripción que normalmente obteño da pestana acerca de do YouTube. Recoméndovos, se non tedes nada posto aí, que poñades, describades a vosa canle, mínimamente. Tampouco hai que poñer aí un tratado de Paulo Coelho, pero sí poñer unha breve descripción aí que diga pois o que facedes ou o que non facedes, porque ao final axúdalle a xente curiosa como a min, axúdalle esas cousas, vale? Entón, unha vez que fixen todo iso, reviso, volvo ao principio e vou axustando todo. En conclusión, para cando termino a lista, vin a lista ou mellor unhas 5 ou 6 veces enteira. E pasei horas aí editando. Como ben dicía o meu amigo Antón Caeiro, que mo dixo hai anos xa, dixo que por minuto editado de vídeo nunha produción cinematográfica, vale, pero nun vídeo, nunha curta, no que sexa, que leve edición, por cada minuto editado final estamos falando que podes botar entre 45 minutos e unha hora e cuarto diante do ordenador. Non digo máis, e de ver a subida ao Estelvio, que dura 39 minutos e ten un contador de voltas, un altímetro e dúas cámaras máis tomas de dron. Entón, e de ver ese vídeo e decidesme cantas horas lle botei, porque eu non as contei.
un día teño que facer un directo editando un vídeo de principio a fin. E a ver como a ver que sae de aí. Entón, unha vez que teño iso, chega a odisea final, que é ver que canles teñen música, que canles non, e irlle poñendo trociños de música dos 6 segundos que dispón cada canle, vale? Para Anxo, por exemplo, que me pasou o minuto de ouro de Orgullo Galego, que me molou moito o minuto de ouro, por certo, teño pendente esa entrevista, teño a que ver, tío, porque de verdade que vou moi atrasado cos vídeos de todos, sodes moito xa poñendo vídeos na rede. O tema é que só uso 6 segundos, vale, de cada canle. Podería facelo como facía ao principio, como fixen a de maio, falando o trozo que me dé a gana de cada unha. Pero entón, das que sigo máis, falaría máis, e das que sigo menos, apenas falaría. E non me parece xusto. Non me parece xusto que as que me gustan máis a min teñan máis visibilidade que as que... Que pouquiño alumbra isto xa. Temos o plan B. Pois o tema é que non me parece legal, vale? O tema de darlle máis visibilidade a unhas que a outras. Entón, así é como fago. Unha vez que a teño, exportoa en 1080, vale? Como eu teño un Apple para dispositivos Apple. Señores que tivemos, iso que case nos morre. Si, sí, tío, nese momento conectei eu, nese momento coneteime na lobeira, o que pasa que estaba na lobeira e entrecortábase, e daba, aparte de que me dá moita rabia coller as cousas empezadas, decidín, va, mira, paso e xa o verei en Madrid. E aquí cheguei a Madrid e, tío, dous días facendo na cona aquí. Pero si, sí, teño que ver, de feito cando o puxen na lobeira, vino ali co ventolín, ali co ventolín co rollo. Pau Gonfer, xelo beirista, benvida. Teño que cambiar o audio, Teño que cambiar o audio. Voulle poñer un lobo. Pois, digo eu. Digo eso, que vina aí xusto no momento que empezou a toser e tal, que lle deu o ventolín. Por certo, sabedes como yo in chamar o ventolín eu unha vez? Bertolín. Encantoume ese nome. Dende entón, cada vez que falo do ventolín, digo primeiro digo o ben, para que vexan que o sei decir ben, e despois digo o Bertolín, no? Sí. Sí, bueno. Pois iso, unha vez que o exporto, vale? En 1080 e tal, que me sae un arquivo duns... Pois mortes en directo dan audiencia. Sí, home, o mellor a YouTube non lle parece moi ben, Unha morte en directo, sabes? Mellor non o leva ben YouTube. O señor YouTube di, home, que non son o cura de San Andrés. Diría, non son o cura de Santo André, Non me morrades aquí na iglesia. Unha vez que teño o arquivo, subo coa odisea que xa vos contei. Si, sí, morrer é malo, e solo se pode morrer unha vez, Unha vez que teño o arquivo, subo coa odisea que xa vos comentei. Para os que non estabades antes, a odisea é que teño que deixar pola noite subindo para pola mañá, con sorte, atopalo subido, atopalo no sitio xa. Entón, menos prostanatorio, claro, menos prostanatorio, sí. Pero solo o faz... Claro, no, é unha cousa que solo se fai unha vez na vida. É como nacer. Morrer é como nacer, solo se fai unha vez na vida. Ainda que, bueno, eu conozo máis de un que en algún accidente de coche volveu nacer, Pero bueno, e tédelo diante. O caso, era moi tolo eu o volante, moi tolo. Ora pousei moito, pero moi tolo de Dios. Que me desvío. Subo o vídeo. Poño ya a descripción. Normalmente na descripción ata agora poñía todas as ligazóns, pero sí que me estaba dando conta, que me quedaba moi xusta a descripción, vale? Tiña que quitar as miñas redes para que me colleran todas as ligazóns e a veces mesmo daba fallo, daba erro. Entón o que fago agora é creo un documento
en Word, bueno, en un procesador de texto, ¿vale? En OpenOffice, con todas las canles ordeadas alfabéticamente para non dar a ver a orde final da lista, ¿vale? E publicoa xusto cando, máis ou menos cando acaba o vídeo. Para que? Porque non sei se vos destes conta, cando vos programades unha estrea en YouTube, o vídeo non o podes ver, pero a descripción sí. E se eu poño a descripción, na descripción, as canles que están na lista, a xente xa as ve. Non ten máis que ir unha por unha clicando e vendoas, e xa evita ver a lista. Entón, iso, aí penso un pouquiño nas miñas cifras da canle. Un pouco, permitídeme iso tamén. Que polo resto, penso bastante nos demais. Unha vez que teño Tewo One, Xelo Beirista, benvido. Moitas grazas por seguir. Xa somos 40, xa estamos pretiño da miña idade. Unha vez que teño todo iso, vale, doulle a publicar e poño, normalmente poñíao ata esta última tamén a puxen como estrea. A seguinte, a do mes que ven, non vai ir como estrea. Vaise publicar o 7, cando cadre, coido que cadra tamén en domingo, vaise publicar o 7. Hola, boas, te boan, aí go Cuba Libre, sí, señor. Pois o... Vou a publicar o 7 de marzo ás 4. Igual que esta última. O 7 ás 4. É cando se vai publicar. Pero sin estrea. Pa que? Para que o que chegue 2 minutos tarde poida ver o vídeo tamén. Dende o principio. Porque para a seguinte, cada dúas voulle facer a intro chachi, eu falando aí, hola, que tal, estilo Fernandisco. Teño un par de camisas que en canto camiño un poquinho máis por aquí por Madrid xa entro nelas e xa ides flipar co floreamento que teño aí. Salvo que sea escura, ser escura traballas igual, claro. No, do mi hijo traballas igual, sí. Pois esa é a peripecia toda, vale, para crear a lista das 50 do YouTube. E agora andamos a darlle voltas a unha lista das 50 do Twitch. Mas sí que é certo que para facer a lista das 50 do Twitch eu querería manexarme un pouquiño mellor con todo isto, vale, e podela facer aquí en directo, canle a canle, ir conectando as canles, vale, ter o documento aberto na pantalla secundaria e ir abrindo canle a canle no momento, vale, e ir conectando as canles, pasando polas canles da xente para que vexades, pois, se están en directo, en directo, se non están en directo, pois non están en directo, vale, e facer as 50 do Twitch. Hola, uso un Limites 1, Xelo Beirista, sí, señor. Xa somos 41. Imos chegar aos 50 lobidistas antes de febreiro. Antes de que remate febreiro. Miguel Fieiro, benvido. Is raiding with a party of 9. Oh, estáme mandando un raid. Moitas grazas. Miguel Fieiro, benvidos todos os que vides da canle de Miguel Fieiro. Benvida toda a vasca que ven. Joder, 13 xa. Somos a hostia aquí. Pois o tema é que, iso, andamos a traballar aí, a ver se facemos unha lista das 50 do Twitch, mas quero ter os coñecementos e quero ter as posibilidades de... Moi boas, Miguel, benvido, tío. Moitas grazas por ese raid. Pois quero facela en directo. Entón, para facela en directo, teño que poñerme un pouco máis ducho nisto e aprender un pouquiño máis a facer estas cousas, vale? Teño que dar recebo á parede... Vale, un pouquiño, poñer un pouquiño máis, quitarlle a punta,
esa. A punta esa que está aí suxeitando o papel, vale, poñerlle un marco mellor a ese papel, non sei, xa veremos a ver o que fago. Pero iso, poñerlle unhas gafas ao bicho do Twitch, non sei. A ver o que facemos. O caso é Faime avío, Xailo Beirista, moitas grazas, benvido ou benvida. É que o certo, claro, isto dos nomes, hai nomes, Faime avío pode ser masculino ou feminino, o mellor. Sí, quen sabe, non movas os marcos, dime a corte do director. No, teño que poñer un marco por aquí, o mellor por aquí abaixo, poño un marco, sabes, en plan... Hai un marco moi famoso que vos quero levar en directo na Lobeira, cando este na Lobeira, quero ir en directo ao marco dos tres termos, que é o único monumento megalítico, ou sabe Dios de que época é, que temos na freguesía de Santa Mariña do Monte. Entón un día imos ir ata ali camiñando polo medio do monte, coas cadelas, con Pepa e con Lina. Benvida neste caso, moi ben, Faime avío, pois benvida, xa eres lobeirista é neutro. Vistes a importancia de poñer un nome de seguidores da canle que seña neutro? Porque eu podo dicir as e os lobeiristas. Entón, iso apórtamo a muller, que é moi boa nesas cousas, ten moitos cursos de igualdade. Entón, esa é a gotiña de Lucía. Iso, ese é o periplo todo, vale, hoxe conteivos para os que chegades novos agora por aquí, isto xa está rematando, de feito, funme 20 minutos do que tiña planeado, pero conteivos o tema, a ver, iso é o propio. Santa Mariña do Monte é unha parroquia do Concello de Ourense tamén. Sí, seino que é de Ourense tamén. De feito, tiña un proxecto, como o nome da canle de YouTube era A Lobeira Today, e eu son moteiro, teño unha moto, tiña un proxecto que me levaba moito a vida a facer, que está aí en pendientes, farei, non se Dios quer, de facer un irmandamento, vale, entre lobeiras. Entón visitar pois todas as lobeiras que vai coñecendo, vale? A Lobeira, primeiro, por suposto, o Concello de Lobeira en Ourense, despois pois Illa Lobeira, e falar o mellor pois alí falar con Xosé Iglesias ou con Robinson da Lobeira, que é outro nacho que para moito por alí, e facer este rollo, vale? Pero claro, a corentena pois veu truncar todo. Aproveito que estades vinte aquí para dicirvos que isto é unha extensión da canle de YouTube A Lobeira Today. Podedes pasar por ali agora cando remate o directo, que rematará en 10 minuticos, e suscribirvos, que estamos moi pretiño dos 1000. Estamos moi pretiño dos 1000, moito máis dos 900, pero moi pretiño dos 1000. A 100, 100 e algo, 2000, de triplicar, de ser máis do triple de xente que vivimos na freguesía de Santa Mariña do Monte de San Sadurniño, a Coruña. Ser máis do triple de xente que na freguesía que vivo eu. Entón, aí estamos. E o podcast, colguei a conversa de Darío en iVox. O podcast teño en iVox. O que pasa que non lle ativei o RSS. Teño yo que ativar, porque non sabía, pero teño desactivado. Non sei se iVox agora permite activalo sin suscribirse. Pero bueno, vai aí. De feito, teño prácticamente todas as conversas da temporada pasada sen subir a podcast, que as estou editando aos poucos. Pero é que a vida non dá pa máis, muchachos. Eu tiña que ter un estudio de edición de cousas. E eu ser o que pensa esas cousas. E o resto, os que traballan. Pa ser ben, tiña que ser así. Cada canto tempo pensas actualizar? Pois estou subindo cada 2 semanas, pero quería a semana que non subo o actual, subir un dos antigos. Entón, cada semana subir un novo. Sabes, facelo semanal. Tampouco... Non me quero flaxelar, porque non sei se o sabedes, pero... Perdón.
Non sei se o sabedes, pero a outra vez que fixen as conversas da Lobeira, que as tedes tamén disponibles nunha lista de reproducción, fixen as diarias. Empecéi un día e fixen 43 entrevistas, unha cada día, e subíaas a YouTube, porque me levaba moitísimo tempo editalas. De feito, levábame horrores editalas, porque era cambiar o vídeo de vertical, cambiarlo a horizontal, poñerlle o fondo, poñerlle os títulos, tal. Pois levábame moito, non sei por qué, tardaba moito en renderizar o ordenador. Entón o que monta unha produtora, pero para iso teñome que profesionalizar, joder. Foi unha mártir cristiá do século 2-3, mataron os romanos pola zona de Allariz. Ten unha lenda moi chula e moitas parroquias adicadas a ela por todo o país. Sí, e sabedes unha curiosidade de Santa Mariña? Que en todos os lugares que están ofrecidos a Santa Mariña hai mananciais. Miradeo. En prácticamente todos, senón todos, eh? A min dixomo un cura que era historiador. Sabes que desde que coñecín o canal sempre pensei que eras da Costa da Morte, polo das Illas Lobeiras. Xa, moita xente mo di, e o principio da canle Volgz, xa é lobeirista. Benvida, benvido, benvide. Todo, moita xente cando empecé a crear, porque isto empezou en Instagram, vale? A canle empezou no Instagram, cun vídeo diario. Xan Jefe, xa é lobeirista, moitas grazas polo seguimento. Benvido. Santa Mariña de Aguas Santas. Sí. Hai moitos sitios moi bonitos en Galicia, tío. É que hai máis dos que visitei. A min dame moita vergonza, porque eu son neofalante de hai 4 anos. E antes dos 4 anos, parece que non, pero é moi certo iso que din, de que cando non falas a lingua, non te enteras da metade da cultura. Vale, non te enteras da metade do que se coce, nin da metade nin dun cuarto do que se coce. Ben vida, vale, Xan Jefe, ben vida. Perdón. E que hai unha lenda de Santa Mariña que sai no libro de Manolo Gago, O Anxo Negro, pero non é de Ourense, entón pois non será. Chegaría aos 50 neste directo? No, non creo, porque está para rematar o directo. Vou non rematar ahora a media. Xa eres da Lobeira e nunca fallas. Sí, pois déxate de coñas, porque eu son nado e criado ata os 18, vale, que me fun traballar pois en Neda. E en Neda, na freguesía de Anca, había unha Lobeira. Pero enterei moi pouco de orixe real de moitas desas lobeiras, que non son os lobos, eh? Que é unha curiosidade chula esa, eh? Outro directo con Fran Mamá. Veña, se chega aos 50 hoxe, me cago en diola, se chega aos 50 hoxe, no seguinte con gin tónica. Que o seguinte xa vos digo que non vai ser mañá. Mañá non podo. Faime avío, eres de Neda? Jova, pois eu son de Balbís, tía. Sí, eu son de originario de Santa María, do lado de o lado de da igrexa. A igrexa que está ao pé da estrada, ali en Neda, pois son dali de Santa María. De feito, nesa igrexa xogábamos ao fútbol cando nenos. Todos a compartilo en redes sociais. Non chega, porque faltan, mira, faltan 2 minutos. En 2 minutos non. Twitch Tonic. Sí, no, pensei, no, en facer un directo dende a Lobeira coa copa de balón, que teño unha copa de balón moi chula que trouxen de Holanda, tío, de Bulldog, destas en negra mate, encántame. Que fixeche un clip serías capaz? Ah, carallo, caturache para asegurar. No, non vai a ser, que ahora lle de todo o mundo aquí, no? Bueno, pois o tema é que iso, que non sei nin o que estaba dicindo, que perdo o fío dunha maneira, muchacho. Dios, de verdade, eh?
Bueno, que estábamos falando do tema das lobeiras, de que tiña ese proxecto aí pendente coa moto, pero ao final non puido ser. De feito, estou moi desencantado, porque como non podo sair do concello e non podo sair na moto e non podo tal, pois ata me está custando poñerme a editar o viaxe de Suiza, que sempre prometo que vou editar e que vou subir, pero nunca subo nin edito, porque estou como apático con iso. Estou apático con iso. Pero bueno, editareino. En algún momento editareino. Teño medo de esquecer cousas. Pero se Dios quere, editareino. Concentración motera en Twitch xa. Home, pois eu. En Triacastela ou que? Imos a Triacastela. Así es que están diante do Ézaro, o nome polos lobos. Non llo porían, non? Non, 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 non. O nome é moi curioso. Tiño para investigalo, para facer un vídeo e tal, pero conto, bolé, non teño problema. O, ao parecer, a raíz loop é antes do latín, pre-indoeuropea, pode ser. É que non son lingüista, eh? Pero penso que é unha lingua que xa había na península antes de chegar os gregos aquí. Os gregos, sí. Bueno, sí, os gregos. No, o romano. Bueno, antes de chegar as culturas fenicios, tal, non sei que, pois antes diso había unha raíz preindoeuropea, tipo sería unha cousa como o vasco ou algo así, pois había a raíz lup, que significaba auga. E ao parecer ese lup, lopo, chegou por esa raíz. E logo asociaron con lobos, porque obviamente as mandas de lobos, cando se asentábanse normalmente cerca dun manancial. Entón, por iso moitos sitios que se chaman lobeira, hai esa mezcolanza, no? Que pode ser por lobos, pode ser polo outro. Pero normalmente, fixádevos que donde hai esa toponimia, e que me corrixa algún tipo que saiba desto de verdade, se me equivoco, pero a min é o que me contaron. Non estou sentando cátedra, conste, fai vídeo, Anxo. Non estou sentando cátedra. Estou vos contando o que a min me contaron. E é que esa raíz significa que hai un manancial, que hai auga. E de feito, na Lobeira, onde eu vivo, hai unha zona abaixo que lle chaman a Gándara, que estes días que está chovendo, está o campo anegado enteiro. Hai un campeiro grande onde vai un veciño ali cortar erva para as vacas e tal, e está é unha charca. Entón, así as cousas, rapazada. Vou vos cambiar a canción. Vamos poñer o show, eh? Esta misma. Bueno, e nada más. Sí, vámonos ir deitar todos, ademais, eh? Anxo, nada, eh? Vai ter que ser pa seguinte. O do gin tonic. Porque hai algo mal escrito. Te só deita dar faps en chios para dicir que ten unha gralla. Enciclopedia galega preferida. Será como Euskera, que é prerrománico. Sí, será como Euskera. Sí, é que non estaba lendo, perdón. Pero sí, será ese tipo de cousas. Iso, pola zona. Sodes moi de rallies tamén. Sí, pola miña zona éramos de rallies, tío. Eu era moito de rallies cando era cativo, eh? Bueno, máis cativo que agora. Agora teño 43, pero cando tiña 20 eu era de pantalón, suadoiro e gorra e arrancar por rally de Ourense ou por rally de Lugo, daba igual, por rally que fora. De feito, un rally de Coruña, lémbrome que arranquei da casa ás 5 da mañá, fun ver salir os coches á Praza de María Pita e fun ver as pasadas xa á zona
contra Monfero. Fora a ver todos os tramos eses pola mañá e todos os tramos da zona de Somozas pola tarde. Chegara a casa, saíra da casa ás 5 da mañá para ver sair os coches ás 8 en Coruña. Vin sair os 10, 15 primeiros de Coruña. Arranquei, que era cando fora puntuable para o Nacional, que estaba Climent e Pura. No, Puras non fora. Estaba Climent e todos os grandes do Nacional. Daquela, cos Kit Car. Que estaba Climent co Megan Kit Car. Aquel amarelo e azul, creo que era. E eso, por Irixoa, aí está. E o Rally de Coruña tamén pasaba por ali, o Rally Ciudad de Cristal. E lembro que chegara ese día do Rally de Coruña, que despois había rally pola noite tamén, pero eu pola noite xa non fora, porque pola noite non me molaba a min o rollo, non, porque ao final non tiñamos cámara, non había o que hai agora, non tiñas unha cámara boa, non tiñas nada, iba solamente por velo e estábamos baldaos. E ao final chegara a casa, Teo Juan de Irixoa, jolín, pois ali vin pasar eu, a quen foi? A Rumbo. Creo que foi Ernesto Rumbo, era o da creo que era Rumbo o que iban os Mercedes estos do concesionario abrindo de coche doble cero, de coche cero. Vino pasar eu a dous dedos dun muro co cu do coche. Ernesto Rumbo, coche cero, sí señor. Pois vino pasar eu a isto dun muro que había ali, pero o típico, sabedes o asento que lle poñían os muros antes, que poñían a pedra máis grande no fondo e despois sobre esa xa iban montando o muro. Pois esa pedra que facía a esquina, que está xusto, se cruzas en Irixoa, cruzas a ponte e xiras, non? Cruzas a ponte, das 90 grados, pois Rumbo veu de lado, dando esa curva, saindo da ponte, deulle a acelerar, foixille de lado o coche e pouco máis e deixa ali a cueira do coche, pero que lambeu todo o mundo así. Pero bueno. Pois sí, somos moito de rallies ali. Eu era moito máis do que son, eh. O último que fun penso que foi o Rally de Lalín. O Rally de Lalín, que fóramos ali ao Cómaro, a un alto, tío, facía un frío de collós. Eu aínda encima non concibo, igual que non concibo o cine sen flocos de millo, non concibo os rallies sen pipas. Entón eu estaba cos meus guantes sen dedos, comendo as pipas, e chegou un momento que parei de comer pipas porque que non podía co frío nos dedos. Pero bueno. No, a rodas lambidas no, que tiña era que iba quente perdido e deulle a acelerar demais na saída da ponte. Pero bueno. Iso. Sí que éramos moito de rallies. Éramos e somos, eh. O que pasa que sí que é certo que eu acomodeime e agora daqui a unha parte xa non vou tanto aos rallies. No, porque non sei, non me leva tanto a vida como me levaba. Eu daquela era dos que iba coa radio sempre, tal, co programa, mirando a ver que coche caía, que coche non pasaba, tal. Pero agora, Alba Chantada, xa é lobeirista, benvida, grazas polo seguimento. Por certo, que falamos de rallies agora, estamos falando de rallies. Artai Ambroa, xa é lobeirista, benvido, ao final vou ter que facer un gin tonic na seguinte, xa verás ti como non corte isto. Agora ves pasar o robot dun lado para outro, non entendo o do robot, se masca, que cabrón. A chantada, fora a subida de chantada, fora, cal é a subida mítica, a que acaba en superancho? É a subida de chantada, non? Penso que é a subida de chantada. Aí fora eu ver e fliparame, sí, fora de chantada. Pois aí fora coa moto. E fliparame moito, tío, os carricoches estes con motor de moto. Os que suben cos motores de 900 trucadísimos. Mi madre querida, como viña iso para arriba, muchacho. Como suben, eh? Súmete medo, eh? No, Carcross no, os Bango, os que son tipo, son como cochicos pequenos de fibra todo, que levan un volante grandísimo, que levan a dirección e mecánica, non levan asistida nin nada. Non é barqueta, é que
hai anos chamábanlle o Bango Car, pero é estos que os facían ademais cos faros de Xara detrás, que levan os faros do Xara detrás e diante non sei se levan faros ou non, pero son as pequeniñas, non son as barqueta, senón son os pequenos, os que son coche pechado por arriba tamén. É que non me acordo como se chaman agora. Pero bueno, como subía esa carallada? Subían que se desbarataban, macho. Bango Car é un deles. Sí, despois está os Picar, sí, esos que levan o motor, levan motores de moto de 900. Con normalmente con turbo ou con algunha merda para que aguante. Pero eso é desbaratarse, o cacharro ese, como subía, macho. E despois volvendo, fíxome gracia, porque fun con meu cuñado, vale? E meu cuñado fora cuns colegas, foran no coche e tal, e eu como tiña que vir antes para casa, para non facelos volver a eles, dixen, ah, pois non pasa nada, que fai bon día, vou na moto e volvo despois na moto eu só. E volvía na moto, prrr, vale, aí pola Nacional, tal, e de repente pásame unha Ducati, muchacho. Pasoume a Ducati aí, e dalí a quilómetro e medio ou así, un guardia no medio da estrada, coa Ducati parada, vale, dándome a min que pare e tal. E o Nacho, eu penso que na Guardia Civil, na academia, teño que preguntar ao meu cuñado, na Guardia Civil debenlles de dar clases de interpretación ou algo, porque collo o Nacho e di, a ver cual de los dos se lleva el premio, e pasou da Ducati, vale, mirou a matrícula e dice, premio, puede continuar, e mandoume continuar. Bueno, pues continuei e non levaba ningún quilómetro e volveme a pasar a Ducati, pero no aire. Volveme a pasar outra vez, dixen, bueno, moito problema non tería. O día que empecen a facer o rollo de poñer doble radar, moita xente van joder, meu fillo. Pero bueno, iso, que sí, que éramos moito de rallies, tío. E de feito eu, por meu tío, coñecía a Miro Leira. Non sei se chegaste a saber correr a Miro Leira en... no 124, bueno, no 1430 Sport, creo que era o Sport, o 2000 Laranxa, muebles Fembic, que foi subcampeón de histórico, subcampeón galego de históricos un ano, porque rompeu a caixa, coido que rompera a caixa no de Narón, ou non me acordo en cal, pero ese ano anduvera lle moi cerca, moi cerca. Miro Pereira, no. No, este era, chamábase Miro Leira. Ahora deulle polos cabalos, ahora cría cabalos e máis adestra cans para caza. Pero daquela corría en rallies e ollo como corría, que máis tiña, macho. Como levaba o 124, que iba de lado a lado e iba polo sitio, macho. O sea, levaba sempre coa cueira fora de sitio, pero ele iba trazando por onde tiña que trazar. Estaba moi, moi, moi guai. Levaba moi ben. Pero sí. Bueno, Anxo, vou cortar isto porque está se nos indo das más, eh? 1:41, poderías tirálo máis, pero... Sí, sí, tendo Leira como apelido, sí, tiña que ter jandallada. Sí, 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 sí. Nai, como que nai? Cago en Diola, macho, xa non sei que contaros. Bueno, a verdade é que este directo non era para explicarvos o da lista das 50 do YouTube. Era para explicarvos o primeiro sitio no que estiven, porque sí que é certo que nalgún directo vou vos ir contando nos sitios que estiven, porque un pouquiño de mundo sí que vimos na Lobeira, sabedes? Levamos dende os 18 anos dando tumbos, e antes os 18 tamén. Entón, o primeiro sitio que estuve con 10 anos, a tenra idade de 10 anos, visitei Ponferrada, nunhas colonias, nun rollo destos de verán que facían 15 días nun colexio internado que había ali en... Joder, bastante ben, oxe, é o terceiro directo. E teño 18, me cago en Diola, que onte deprimíame camiñando ao ver que só había un, eh? Pero bueno... Sabe que iba a ser algo épico. No, home, o primeiro sitio onde estiven, que estiven con 10 anos, non podía ser épico, joder. O primeiro sitio onde estiven con 18 xa pode ser épico, sabes? Xa pode ser pachá de Baleares e estas cousas, sabes? De Palma de Mallorca e tal, pero...
Pero no, o primeiro sitio onde estiven foi con 10 anos, que me mandou miña mãe con baguas nos ollos, mandoume 15 días a Ponferrada, a min soíño, ali, e pasei no pipa, pasei no pipa. A verdade é que sí. Vimos, viramos daquela as médulas, daquela, viramos as médulas, foramos tamén a Toral de los Vados, a ver unhas covas que hai ali, que son as covas de Valporquero. Moi recomendable ir ás covas de Valporquero, moi recomendable velas. E o sábado, cara, as 22:30, así facemos unha raid desa ao remate da entrevista de Orgullo Galego e marcamos outro reto co Xitónics. Si, no, no, vou me fiar de vos, si, vou me fiar de vos. Ten que vir saudar as tanxugueiras. Tedes as tanxugueiras? Dio! Dio, tedes as tanxugueiras, que guai, tío. Pues eu preguntaralles aí atrás para telas nas conversas da Lobeira e non me contestaron. E iso que cando entrevistei a Jasper estuvera falando con Olaia e dixérame que non había problema, que tal, pero estarían liadas co tema do vídeo e todo isto seguramente. Jo, pues que guai, tío, pues pasarei a ver si poido velas, tío. Porque mola, mola. Mólame. Además, funas ver. No, esto non me lo contei, claro. Eu fun ver as tanxugueiras ás Pontes antes de que pasara todo isto. Co anterior disco. Foron ás Pontes ali. Saqueilles mogollón de fotos porque pedín a silla, pedín adiante de todo. Entón saqueilles mogollón de fotos de toda a escenografía e tal. E despois mandeillas por Jasper. Porque como con Jasper sí que tiña toque e tal, pues mandeillas por Jasper, sí. Claro, no, Idea Fix está aquí dende os primeiros días, Sí. Preguntar se realmente sacaron o tema Midas porque tiñan axendada a conversa ou algo. Serás capaz. Seredes capaces de dicirlle iso. Sabes o malo, tío? Que na Lobeira, para conectarme, teñome que conectar fora. E non me mola, tío, porque é noite e... Non vais a ir ben nin de coña. Ainda que poido poñer a luz esta, a luz que tiña aquí, se a cargo ben, dá moita luz. Esta luz dá bastante luz. De feito, ainda ten, pero claro, non fusca. Mira pa aí, Dá luz. Pero esta poño así no móvil. E dá luz. É recomendable isto, Si facedes cousas co móvil, mirad, a esta distancia, alumbra de puta madre. Bueno, ala, que outro día explícovos como convirto unha grabadora semiprofesional H1N de Zoom nun micrófono de sobremesa, que coido que se escoita bastante ben. Entonces, un ovni, deron un salto adiante enorme. Xeran boas. No, no, a ver, é que boas eran moito, Clan Kirfet is riding with a party of 5. Joder, 5 de Clan Kirfet. Moitas grazas polo raid. Sede benvidas e benvidos. Puf, que ao final me veixo tomando gin tonic, muchacho. A Anxo, si te refires a onde pillei a grabadora, pilleina, eu coido que a collín en Amazon. Tela en Amazon, sí. No propietario de aquí do tema este. Ah, a luz. A luz foi un agasallo que me fixeron en Holanda, pero tamén está en Amazon, Pos aro de luz móvil e xa está. Ten unha pincica, non vedes? Unha pincica. E eu agora tiña a posta aquí na webcam. Vedes como a pasei por diante da webcam? Tiña a posta aquí na pantalla. Porque apenas fai... O sea, fai presión, pero tampouco jode a pantalla, nin nada. Entón... Eixo a luz... Eu retírome que non quero promocionar o alcoholismo. Vas de novo a chegar aos 50 agora, hoxe xa. Pois que saibades que se chego
Moi boas, grazas polo seguimento. Que saibades que se chego aos 50 ten anxo un vídeo por aí que poñervos despois. Sí. Se chego a 50 no seguinte ten que ser cun gin tonic xa. Vou cambiar a canción. Xa que estamos. Ala, carallo. No, pois ao final gin tonic. Veña, outra canción. Pero vamos poñer caña agora, eh? Acabouse xa o chill. Vamos poñer caña. Si, a topo, claro. No, non a topo. Ala, agora sí. Agora sí que sí. Agora sí que sí. Veña, outro show. Esta misma. Había unha chuli. Era esta. Que tiña letra e todo. Sí, era esta. Bueno, pois xa somos 50. Pois moi ben. Ei, vai, premio. Pero temos que ser 50 cando se conecte o seguinte directo. Eu xa poñendo reglas, veres? Poñendo reglas aí para ver se alguén se raja e po seguinte directo comezamos con 49, non vale. Non vale, pero bueno, isto é un logro desbloqueado, non? O de chegar a 50, ou como é? 50 gin tonic. Digo, o tema dos 50 xa é logro superado, non? Ou como vai o tema este? Si, hoxe vas ter varios logros, penso. Si, home, cago en tal, somos 22, muchacho. Faltan máis horas, nada máis. Bueno, con este temazo, de non sei quen, imos ir... Agora fichas os 50 e a quen quite o seguimento manda xa unha manada de lobos. No, pero sí que o que teño que facer é cambiarlle o audio. Voulle poñer un ouveo bon de lobo aí. Ou un ouveo bon de lobo ou unha acelerada do porche dos lobos da Fonsagrada. O mellor mandolle unha acelerada destas que teño gravada por aí. Unha saída dunha curva ata entrada na seguinte curva, sabes? E cando sae eu facendo así, pois que sone aí caña boa, motor bon. Ou a mellor arranco a Harley e doulle a corte. Quen sabe? Iso é unha sorpresa. E vou mudar un pouquiño isto. Voulle dar recebo aquí ao muro. Voulle cambiar a cor ao neón. Sí. Porque o neón, que así non me convence a min o neón. Pero bueno, iso, non sei que máis contarvos, rapazada. Lobeiristas todes, todas e todos. Lina e Pepa en cada recuncho. Si, sí, teria que sentalas por aí ou puñelas dormindo, verdad? Dormindo aí nunha esquiniña. Un vídeo en bucle delas dormindo. Un día que durman, poñolles un croma que teño ali. Teño un croma de 2x2, verde. Voulle poñer o croma encima da cama e cando se queden dormidas unha enriba da outra, como se quedan sempre, gravoas e poñémolas aquí. Deitadiñas aí nunha esquiniña. Por aquí. Por aquí abaixo. Debaixo do chat. Debaixo do chat poñemos as cadelas dormindo. Bueno, sí, vámonos ir todos, de afis. Que eu mañá teño que traballar tamén. E disto non se vive polo de agora. Entón, iso, lembrarvos os que estades novos por aquí, temos unha canle de YouTube tamén co mesmo nome, vale? Todo ten o mesmo nome aquí, a Lobeira Today. Pasades por ali, suscribidesvos, que ali estamos tamén moi moi pretiño tamén de ser. Estábamos moi preto de ser 900 e estamos cada día máis preto de ser 1000. De pasar esa barreira, porque os 50 do Twitch ali son 1000. Hai que conseguir 1000 en YouTube. E 4000 horas de visionado, que esas son imposibles para min. Pero bueno, todo se andará. Iso, moitas grazas por ter pasado por aquí, moitas grazas a as e os e es que vos suscribistes, bueno, que seguistes a canle, suscribirvos aínda non.
Y no. Es que yo estoy pensando que no voy a monetizar nunca. Y que lleguen por lo saco. Y ya está. Bueno, o dito. Moitísimas grazas a todas y todos por ter pasado. Moitas grazas aos que fixestes os raids. De verdade. Eso é unha axudaza. O gallá se pudiera facer algo parecido no YouTube, porque estaba facendo eu todo o día. E nada máis. Como digo sempre, vémonos noutra. E nada máis. Apertas. Corto isto. Vou ir. Como non teño preparada unha de despedida, vou ir á de espera da intro, vale? Para rematar o vídeo. Xa, vos quedades aí o que vos pete. Hasta que corte, claro. Veña. Vémonos.